Tras ter coñecemento polos medios de comunicación da denuncia formulada polo PP ao respecto de presuntos vertidos por parte da empresa encargada do saneamento municipal, o Concello de Boiro solicitou os informes técnicos e medioambientais para aclarar os feitos e depurar posibles responsabilidades. Constataron dende o Goberno que non se produciu ningún vertido e que as imaxes difundidas polo PP corresponden a tarefas de limpeza e baleirado dos depósitos de auga realizadas o pasado 20 de decembro. Para acometelas foi requirida a presenza dos operarios da empresa responsable do saneamento, que realizaron o aspirado e limpeza das areas e restos do depósito, como se fixo sempre tamén coa anterior adxudicataria. Os operarios fan este traballo, extraese do depósito toda esta materia que hai dentro e volvese a encher para que quede nas mellores condicións. E esta retirada acaba por verterse ali ao redor da propia planta, como se fixo sempre polo que me comentan a min os operarios municipales. Antiguamente, que a empresa que facía este traballo para o goberno anterior, e agora se fixo da igual forma que a empresa que nos temos contratada. De feito, calquera dos veciños que se poda acercar por ali poderá constatar que non só non hai ningún tipo de verquido ao redor dos depósitos, sino que hai unha presencia de area un pouco extraña, por decirlo de alguma maneira. O tenente alcalde presentou numerosa documentación que avala a realización destas tarefas, como o corte de suministro nos depósitos os días 20 e 21 de decembro, así como as autorizacións e certificados da empresa responsable da rede de sumidoiros, que realiza o baleirado das fosas nas instalacións destinadas a tal fin na depuradora de Cabo de Cruz. Dende o Goberno queren atribuir as acusacións aos populares a un erro de interpretación das imaxes, aínda que consideran que o deber da oposición é denunciar ou poñerse en contacto con algún responsable municipal ou da propia empresa para aclarar a situación, en lugar de acudir aos medios xerando alarma entre a cidadanía. O señor García Dieguez é veciño de Boiro, polo tanto español, e a lei española dice que todos os españoles temos o deber de denunciar ante Guardia Civil, Policía Autonómica e organismos autonómicos correspondentes no caso de que se detecte algún tipo de delito. Aquí non hai ningún delito, isto é mentira, e esa é a razón pola cal o señor García Dieguez, xa non como boirense e como ese deber de cidadán, sino como concelleiro que tería máis deber aínda, non fixo eso. Non denunciou porque sabe que é mentira. Fala de que isto se fixeron en outras ocasións, en outros lugares, sin decir nin cando, nin donde, nin en que sitios. Un concelleiro e un boirense leal a este concello e leal a este pueblo, o que faría, como fan outros moitos concelleiros do goberno ou da oposición, é vir a avisar, falar cos organismos correspondentes, comprobar as acusacións ou comprobar o que lle din os veciños e traballar porque Boiro siga medrando e porque Boiro siga a mellor.